sei que algún vai dicir non se che escoita nada, etcétera, etcétera, etcétera. Pois vale, pois non se trata do que un diga, senón de onde un está. E estou, bueno, ahora xa sabedes que se estenderon bancos por todo o país adiante, os miradores noite, que iso se de moda, xa é un sin parar de banco. Ata ahora se poñen uns que son horterada no camiño de Santiago con unha flecha, de verdad. Pero, porque non teño nada de creativos, pero este sí. Este banco, estou no banco, aí está. E detrás miña, aí de frente, a ver como fago, sin matar, claro. A fervenza de Bundián. E no lugar de Bundián, en Zas tamén. Ahora xa vistes que puxen varias fervenzas deste sitio, varios elementos patrimoniales, portellas, muiños, batáns. Fixeron unha ruta da auga e ten cousas interesantes. En moi pouquinho tempo eu encontreime 3 fervenzas fermosísimas. E esta co banco, aí está. Eu quería ainda darlle unha volta atrás, porque o banco, mira, estou rodeado de agua por todos lados, e por baixo, aí está. O banco ten aquí, dice, acerta en Sedo, Orballo, Vico, Quérote, Galicia, Fastina, e o galego namora. Ah, que está chulo. Sí, señor, categoría. Este original, gústame. E aí, a fervenza de Bundián. E o banco este que... Mira que chulada, Bien, invítovos a que paséis por aquí, que o sitio é de categoría. Este, baixo o río Parga, igual que o das anteriores fervenzas, continúa pinchando por aí abaixo. Chulo, Vale, por certo, poñedelle me gusta, compartideos se queredes, porque se o compartimos, moita máis xente coñece, e difundimos o noso, que tamén é importante, Aquí hai cousas... Teño que volver a cruzar o río, porque isto queda nun pequeno peñón aquí. Cuidado, aí está, ali está o banco, alá está a fervenza. Decía que me gusta, e se queredes compartir así, alcanza a moita máis xente estes lugares, non? Vale, espero que vos guste. Ala, un abrazo a todos e todas.